Gracias, señor presidente. Señoras diputadas e señores diputados, creo que todos coincidiremos en que un dos principais retos do sector pesqueiro galego está en acadar maiores posibilidades de pesca para os nosos profesionais. Baixo como un convencemento de que as cotas de pesca asinadas a Galicia, asinadas a España en xeral, son reducidas e deberían ser máis elevadas. E digo isto porque de nada serve garantir que Europa teña a pesca máis sostible do mundo se non quedan barcos que poidan exercer a actividade. E por iso, con esta iniciativa, queremos manter vivo o debate sobre un cambio no modelo europeo de reparto, sobre a base da existencia de cotas de pesca sobrantes, e repito, sobre a base da existencia de cotas de pesca sobrantes por algún país, e de flotas, como é o caso da flota galega, que necesita máis cotas para facer o mellor que sabemos, que é seguir pescando. E neste obxectivo ven traballando o Goberno e ven traballando o Grupo Popular, como intentarei explicar. Desde o Grupo Popular buscamos acadar o apoio do conxunto das forzas políticas desta Cámara, é dicir, do Parlamento de Galicia, para pedir a través do Goberno central e autonómico que a Unión Europea modifique o actual sistema de reparto de cotas de pesca. O modelo vixente, señorías, debe ser sustituído. Está demostrado a súa ineficacia por un novo mecanismo que permita as posibilidades de pesca sobrantes. E repito, as posibilidades de pesca sobrantes, e que non son aproveitadas na súa totalidade por algúns países, que poidan cederse ou traspasarse, e repito, que poidan cederse ou traspasarse esas cotas de pesca sobrantes de algúns países ás flotas como a galega, que sí as precisan para continuar ca súa actividade. Señorías, un recente estudio da Cooperativa de Armadores de Vigo, co apoio da Xunta de Galicia, analizaba distintos aspectos da incidencia que para a flota galega ten a repartición de posibilidades de pesca hoxe vixente en Europa. Tras estudiar as 20 principais especies que teñen tasa e cotas durante o período 2008-2014, a súa conclusión era clarísima. Nesta etapa non foron utilizadas máis dun millón de toneladas de cota asinada a Estados membros da Unión Europea, con un valor económico estimado que supera os 1.800 millóns de euros. Por iso, que está claro que o modelo actual está claramente fracasado, perdendo oportunidades de pesca para a nosa flota, para os nosos mariñeiros e tamén, como non, para os nosos armadores. Estes datos reforzan a necesidade dun cambio, reforzan o noso empeño por acadar un modelo máis xusto, ecuánime e competitivo, pero, sobre todo, que permita un aproveitamento moito máis eficaz, moito máis rendible do noso mar. Por iso queremos poñer fin ao feito de que todos os anos haxa cotas de pesca sobrantes, e repito, de sobrantes, que non se utilizan, mentres hai países, como o noso, que sí as podería aproveitar. Por iso o Grupo Popular e os produtores pesqueiros tamén coincidimos en que agora hai unha nova oportunidade para acadar este cambio. Unha nova vía que ten que ver ca nova filosofía que aplica a Unión Europea á hora de xustificar a prohibición dos descartes. De feito, existe unha evidente contradición. Por unha banda, Europa está nos dicindo que as capturas deben ser aproveitadas na súa totalidade, ata o punto de nos prohíbe que devolvamos ao mar as capturas accidentais de especies sobre as que non temos cota, prohíbe, neste caso, os descartes, e, por outro lado, vemos como hai países que non aproveitan todas as súas posibilidades de pesca. Que busca esta iniciativa? Que busca o Grupo Popular?
O Grupo Popular busca articular un sistema que poña fin a este desequilibrio en favor da nosa pesca. Un mecanismo mediante o cal poida permitirse repartir as cotas de pesca sobrantes. As cotas de pesca sobrantes. Repartilas entre aquelas flotas e países que xa esgotaron as súas cotas e que agora necesitan cotas adicionais para poder seguir pescando. De algún xeito, estaríamos poñendo fin a este principio tan inxusto denominado estabilidade relativa. A ese modelo de reparto que impón Europa, que obrigou a unha parte sustancial da nosa flota a asumir enormes sacrificios, peches e perdas. Desde o Partido Popular e desde a Xunta intentouse en moitas ocasións modificar o sistema europeo de reparto de cotas de pesca, tanto con iniciativas políticas como con iniciativas xudiciais. Pero ambas vías nunca deron o resultado pretendido. A vía política non avanzou, porque cambiar o sistema exixe da unanimidade dos países membros, e os países que salen favorecidos no reparto opóñense a calquer cambio. A segunda, a vía xudicial, tampouco avanzou, porque o Tribunal de Estrasburgo sempre rexeitou os distintos recursos que se presentaron con distintos argumentos. Así repiteuse nos recursos presentados 1996, 97, 98, 99, 2000, 2001 e 2003. Ben é certo que nestes últimos anos fixemos o imposible para incrementar as cotas dentro do corsé que permite Europa. Desde que o Partido Popular está presente nas mesas de negociación dos TAS e cotas en Bruselas, con responsabilidade de goberno en Madrid ou ca conselleira do Mar presente na delegación negociadora, as posibilidades de pesca da nosa flota teñense incrementado en máis dun 13%. Son 194.266 toneladas adicionais entre os anos 2012 e 2014. Mentres que co Partido Socialista acontecía todo o contrario. Durante os anos 2005 e 2012 as cotas reducíronse en máis do 44%. Con todo, estas cotas siguen a ser insuficientes, probablemente porque partimos dun problema de orixe, que parte incluso da data na que se negociaron as condicións de entrada de España na Unión Europea. Os que daquela negociaron, que non foi o Partido Popular, aceptaron unha clave de reparto fixa, invariable desde 1983 e profundamente desequilibrada, mentres España representaba en aquel momento en torno ao 24% do total da flota pesqueira europea. Solo posee entre o 7 e o 8% das súas cotas. É dicir, solo lle pertenecen entre o 7 e o 8% do total europeo de posibilidades de pesca. E desde o Grupo Popular, e me consta que desde o Goberno de Galicia, nin queremos, nin podemos, nin debemos darnos por vencidos. Queremos que os profesionais do mar poidan traballar dun xeito sustentable, polo tanto, respetando a situación biolóxica dos recursos, pero tamén garantindo que poidan facelo dun xeito compatible co mantemento da actividade da flota e moi especialmente tamén co mantenimento dos traballos. En definitiva, señorías, queremos seguir facendo do mar un medio de oportunidades profesionais de emprego e de futuro. E co obxecto, por eso traemos esta iniciativa, que agardamos poida sumar o voto favorable dos partidos da oposición. E xa lles adianto que eu xa sei por onde van vir vostedes nos debates, porque xa vin as emendas. Nós falamos de cotas sobrantes, de outros países. Non estamos a falar para nada das cotas que ten España, de cotas sobrantes de outros países, porque o outro sistema xo intentamos moitas veces e non nos deu resultado. Vamos intentar unha forma nova
para poder acadar máis cota e para que os nosos barcos poidan seguir pescando cando acaban a cota. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro. Coincidimos e levamos coincidido neste Parlamento en moitas ocasións de que as tasas e cotas que ten España son insuficientes. Creo, ademais, que todos os grupos tamén coincidimos en que se exploraron dúas vías. Explorouse a vía política, que é casi imposible, porque ten que haber unanimidade e os países que están sobrados de cota non están de acordo con isto, e explorouse a vía judicial no 96, no 97, no 98, no 99, no 2000, no 2001, no 2003. E sempre foi a mesma resposta, que non procede. Pero tamén creo que todos coincidiremos que hoxe o que trae o Partido Popular aquí é unha realidade e non está a propoñer ningunha destas dúas vías. Estamos a propoñer, creo que tamén coincidimos, e vostedes tamén o teñen criticado en algunha ocasión, que o modelo que hai de reparto está caduco. Pero aparte de estar caduco desde o ano 1983, é perjudicial para a nosa flota. A nosa flota, con ese sistema de reparto, que é unha clave fixa, sempre sale perxudicada. E que dicimos nós? Que hai cotas sobrantes de que? De países que teñen cota, que están sobrados de cota, que non lles ocurre o que nos ocurre a nós, e esas cotas sobrantes que poidan cederse ou traspasarse. E a partir de aí podemos discutir e podemos seguir discutindo se volvemos outra vez á vía política ou volvemos outra vez á vía judicial, pero nada ten que ver o que trae hoxe o Grupo Popular á Cámara e a este Parlamento con volver á vía política e á vía judicial, que non nos deu ningún resultado e que foron moitos anos o que fomos. Nós queremos que as cotas sobrantes de outros países se poidan ceder ou se poidan traspasar. E ante eso, como dixen aquí, hai un estudio feito pola universidade, xa vexo que vostedes tan sobrados, son técnicos en pesca, son expertos en pesca e contradicen os estudios da universidade, pero hai un estudio que dice que estudia as 20 principais especies que teñen tasa e cotas durante os anos 2008 e 2014, e ese estudio dice que non foron utilizados máis de 1 millón de toneladas da cota asinada aos Estados membros da Unión Europea por un valor económico estimado de 1.800 millóns de euros. Pois iso é o que traemos aquí. Non, eu xa sei que lín o resume, eu xa sei que vostede está sobrado e desto entende bastante. Eu sei que lín o resume, documenteime. Teño que reconocer que me tuve que documentar. Vostede non lle fai falta. Vostede non lle fai falta documentarse. Sala aí á tribuna, largan un speech, é igual falar de sardiñas que falar de xurel, de máis dá. A vostede non lle fai falta documentarse. Por iso que vostedes levan as emendas que presentaron, van na dirección que lles acabo de dicir eu, dúas vías que nós consideramos que están agotadas, non lles podemos aceptar as emendas e nosotros vamos manter a iniciativa tal como está. Nada máis e moitas gracias, señor presidente. Suspendemos a sesión hasta mañá ás 10 da mañá.